programa Stop a Precariedade, Traballo Digno, por un marco galego de relacións laborais, saímos hoxe, 10 de marzo, ás rúas de Galiza, porque é urxente rematar coa precariedade, co abuso na contratación fixa discontinua a tempo parcial en todos os sectores, non só nos privados, tamén no público, para exixir unha nova legislación laboral e social que restitúa dereitos perdidos, dereitos arrebatados á clase traballadora e que signifique tamén novas regulacións que nos fortalezan como clase traballadora galega. E saímos para demandar un plan galego de recuperación económica, industrialización, creación de emprego digno e reforzo dos servicios públicos no noso país. Pero hoxe saímos tamén ás rúas para defender un marco galego de relacións laborais, onde podamos exercer o dereito democráticamente a decidir en Galiza os nosos convenios colectivos, as nosas condicións de traballo, de forma directa e democrática, con solucións xustas á nosa realidade social, industrial, económica e demográfica. A reforma laboral fixo mudanzas para que as estadísticas ofrecesen datos maravillosos sobre a contratación indefinida, pero a realidade non mudou e a precariedade estendeuse baixo outras formas. Hoxe en día, ter un emprego non garante xa os ingresos mínimos necesarios para vivir con dignidade e acceder a dereitos básicos como a vivenda, alimentación ou a enerxía. E neste contexto, vemos como UGT e Comisións aplauden e se suman a estas medidas de axuste a través do diálogo social, verdadeiro enterrador dos dereitos da clase traballadora. O capital non para de gañar máis a conta dun maior exército de man de obra barata que vive desa enorme incerteza do seu futuro, obrigada a unha permanente rotación de desemprego, de precariedade e volta ao desemprego. Non podemos permitir que o resultado electoral do pasado 18 de febreiro teñan como consecuencia a desmobilización e o endurecimento das políticas reaccionarias, antisociais e antigalegas que o Partido Popular pratica e ven practicando nos últimos anos. Compañeiros e compañeiras, hoxe máis que nunca, viva a clase obreira galega, viva o 10 de marzo, viva Galiza Seibe Socialista. ¡Viva!